about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fears? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? Vaya marrón temos en riba. En riba, en baixo, ao lado. Se todo está marrón, por que todo está cheo de lixo? Sí, ti fai a gracia, pero encaro que nos fixeron é o máis complicado que tivemos na vida. Pero non te amoles, muller. Non ves que se non o resolvemos xa non imos ter vida? Pois xa non será un problema. Exacto, a túa vida, a miña, a de todos. Porque non queda ninguén no planeta. Total, para o que vai servir, estamos acabados. Será en serio? Estará o planeta tan mal? Peor! E logo, ti non viches os últimos informes? Non serás como do pela laranxa, que pensa que todo unha farsa, non? Fake news, gustaballe dicir. Chamábase... Pumuki, non? Non era ese nome. Non o creo, pero igual un poquinho exagerado. Está ben, a verdade é que sí, pero é que non quero creelo. Non queres creelo ti, nin queren creer os que mandan. Así que aquí estamos, ao borde da extinción dun montón de especies do colapso do planeta. Agora, acórdanse de nós, os científicos que levamos anos dicindo, e nunca nos fixeron caso. Algúns incluso acabaron detidos por alertar. E agora que se esgotaron todas as posibilidades, pídenos que salvemos o planeta. Salvádenos. En realidade, o que nos piden é unha pastilla para que a xente se conciencie da importancia de cuidar o planeta. Salvádenos. Coidalo, salvalo, en fin, unha pastilla que nos faga ver a realidade para así poder actuar. E vos, pensades que a xente vai tomar unha pastilla así polas boas? Muller, se por unha boa causa, vai noso planeta nelo. E con que compostos podemos formulala? Pois para comenzar, con algún que nos permita distinguir que residuos va en cada colector. E que os tiren neles, por suposto. Esperemos que os concellos se encarguen de poñer colectores suficientes. Se non... Pero mira que es negativa. Así non hai que traballe con ilusión. Xa está. Temos listos os grupos experimentais? Sí, por sorte presentouse bastante xente voluntaria. Que vai a dicir? Ainda vou recuperar a confianza na humanidade. Pero... non sería mellor buscar uns ratiños? Sabes ben que non se pode probar con animais fai tempo. Ademais, non temos tempo para ese paso intermedio. A humanidade ten que cambiar xa. Ah, ratiñas humanas, voluntarias entón. Empecemos. Grupo de estudo 1. Mara, procede. Grupo heteroxéneo formado por mulleres e homes de distintas idades. Todos os participantes afirman ter consciencia ecolóxica e separar residuos nas súas casas dende hai anos. Todo o grupo tomou o modelo placebo do composto para recoñecer e separar residuos. Bo día, grupo. A tarefa que hoxe decimos pedir é a seguinte. Na sala na que se atopan hai unha serie de residuos que deberán seleccionar e depositar no seu colector. No amarelo, os envases e residuos plásticos. No azul, o papel e o cartón. No verde, o vidro. No marrón, os residuos orgánicos e no gris, os residuos non orgánicos. Se atopades algún residuo que non saibades onde vai, podes deixalo na mesa branca ou dicir en voz alta onde pensades que vai. Algunha dúbida? Vaya parvada, está chupado. Isto facémolo sen a pastiña esa que nos deron de sobra. Pois non lle sei. Eu teño dúbidas con estas cousas todos os días. Será a idade. Veña, non se obrigado será. Tío, mira, un lato de refresco, papel de aluminio, envoltura de caramelo. Alguén andou a merendar aquí. Eu digo amarelo. Todo este papel de aluminio non serve. Sí, pero usted ten razón. Abrís? Vale. Esta
xente nova non se decata de nada. Vexamos. Mira, Car, unha caixa de cartón, ao azul, un tarro, vidro, e un envase deterxente ao amarelo. Díxenche eu, ou non que isto estaba chupado. Espera, ao tarro hai que sacarlle a tapa. Esa vai amarelo. Tes razón, quería ver se te dabas de conta. E o deterxente non está baleiro. E que máis dá? É que dixo Maneno que nunha actividade que tiveron no cole explicaron os expertos que os envases con produtos químicos han de estar baleiros. Bo, nunha actividade do cole, e ti faz caso diso? Os que dan esas charlas, o único que queren é que desfagamos o noso traballo. Nin caso. Home, eles saberán que son os que traballan niso, non? Nin caso, xa verás. Pois xa pode mellorar esta pastilla, porque funciona fatal. Seguro que faríamos mellor sen tomala. Aquí, avoa, mira, o resto da mazá, orgánico. O medicamento, vale, a caixa ao azul e o blister ao amarelo. Non, neno, o medicamento temos que leválo á farmacia. Que non, avoa, iso é se tivera pastillas dentro, pero non ten. Que non, neno, díxome da farmacia. Todos os envases de medicamentos, teñan ou non teñan, hai que leválos ali. Dígoche que non, avoa. Estás equivocada. Pero mira que es cabezón, neno. Quen vai máis á farmacia aquí? Quen toma máis meciños na casa? Nisto teño eu razón e xa. Vale, pero xa verás como fallamos. Ves? Non pitou. Tiña eu razón, víchelo. A túa avoa aínda pode aprenderse un par de cousas. Se quisera desescoitar de vez en cando os novos. Aquí hai unha chea de historias, de memorias, de cousas que nos traen os anos e que non se deberían de esquecer. Vale, prometo escoitarche con máis atención, aboiña. E o xoguete ao amarelo. Home, de plástico é. Quen moi a dicir, aos meus anos e metío nestas aventuras. A ver se non me dá efectos secundarios a pastilliñares. Non creo, teña vostede en conta que hoxe en día fan as cousas con moitas garantías. Non sei eu, ti sempre foches moi confiada. O caso é que é necesario que unha vez faga isto. Non si, mami? Pois sí, filla, eu desde logo estou decidida a deixarte un futuro mellor e máis limpo. O avó anda en busca de historias sobre como se recoñecían os residuos na súa época. Contalles, avó, seguro que hai algunha idea que podamos recuperar hoxe. Pois veredes. Para empezar, non había todos estes produtos envasados que hai hoxe en día. Nada, se querías empaquetar algo, envolvías en papel de xornal e listo. Anda, e así se xornal digo a segunda vida, reutilizar. E algunha máis seguro, por exemplo, hacer un lume, facer bonecas. E ademais, todo o mundo levaba a súa bolsa a compra. Había que levar bolsas porque as cobraban. Non as cobraban, simplemente non había. Se querías mercar cousas, levabas a túa propia bolsa ou cesta. E mira, ningún problema. Non, xa ves, nin produtos envasados, nin bolsas, fora plásticos. E o mesmo que as botellas. Tamén tiñas que levar as botellas. Pero ti que dis? O que pasaba é que che pagaban por elas, ou algo así, non? Algo así. Vexo que a tenis cando che conto cousas. Non que che pagara, senón que ti, cando comprabas unha bebida, comprabas a botella e o líquido, e se ao rematar levabas a botella de volta, eles devolvíanche os cartos. Ostras, mola, seguro que se aforraban moitos envases con iso. Pois, poderíamos volver a iso, non? Ti crees, coas costumes que temos xa, de mercar e tirar, mercar e tirar, mercar e tirar. Moi ben, Mara. Grupo de estudos 2, procede. Grupo heterogéneo formado por mulleres e homes de distintas idades. Todos os participantes afirman ter consciencia ecolóxica e separar residuos nas súas casas dende hai anos. Todo o grupo tomou o modelo activo para recoñecer e separar residuos. Comencemos. Bo día, grupo. A tarefa que se lles imos pedir... Xa imaginamos, xa, con tanto residuo, temos que separalo. Mira, aí todos os colectores, veña. Mami, mira eses xoguetes. Pois temos que metelos no coche para o punto limpo. E todas estas latas de pintura. A saber, avó, mira a ver se están baleiras. Iso.
Oh, moi líquido. Isto ten que coller consistencia. Senón, en vez de unha pastilla, van ser un xarope. As directrices serán claras. Pastillas para poder suministrarlle a toda a poboación. Transportanse mellor as pastillas que os xaropes. Sí, claro. E ademais, algún sempre sacarán pastas das caixas. Aquí sempre gana alguén. Miña naiciña, mira que és pesimista. Eu penso que é mellor non levar barcos cos tanques cheos de xarope dun lado a outro. Non tardaríamos moito en ter os xaropes ciscados polo medio do mar. O que lle faltaba ao mar? Se lixa da mondo nel, como para meterlle máis. Nin a praia imos poder ir a este paso. Sería un prestige farmacéutico. 20 anos fixo xa diso, non si? Exacto. Xa pasou a maioría de idade e a nosa conciencia ainda sigue infantil. Lembrademos como dicía igual que agora. Non pasa nada, isto está controlado. E había moreas e moreas de chapapote por todos lados. Pero nada, eles a dicir que estaba todo ben, que estivéramos buscando. E os voluntarios que limparon as praias, iso nada, xente que estaba de vacacións. Galicia, Dor, o teu lugar de vacacións, pero en vez de pulseira, todo incluído, chapapote, todo incluído. Pois aquí traen os paquetiños. Por onde vos deixo? Por ali está ben. Pois, o que vos dicía, o mar está feito un asco. Sabedes que no 70 do século XX pensábase que o mar tiña gran capacidade de diluir os contaminantes? Sí, pola gran cantidade de auga. E veña a botar por callada. Total, diluese como colacao. Buah, neno, o mar está feito un asco. Outro día, vin na televisión que hai unha illa enteira de plásticos no Pacífico. É máis grande que Francia. Sí, rapaz, microplásticos. Témolos por fora, por dentro. Os humanos tomamos o equivalente a unha tarxeta de crédito cada ano. Imagínate os habitantes mariños. Uf, feo, feo.
Agur. Pois podemos probar algunha substancia que nos incremente o respeto pola vida submarina e que non leve sustancias contaminantes das augas. E non estaría mal que nos axudara tamén a non desperdiciar. Pois veña, a ver se mesturando isto con isto. Bos días, son o novo bolseiro. Xa traio estudado o proxecto a fondo. Con que queredes que me poña? Bolseiro. A vos avisaron vos de que temos asignado un bolseiro? Non, que sorte. Entón, que fago? Que che parece cos cafés, para comezar? A verdade é que xa veño almorzado, pero se queredes para coñecernos digo, vale. Non, no. Digo que nos traías uns cafés. É bolseiro ou non? Mara, non seches así, que toda axuda é pouca para esta misión. A esta, nin caso. Está fatal. Vaya susto, co ben que me falaran deste laboratorio. En fin, poñámonos a traballar. E que pasará cando a xente teña a píldora no seu poder? Pois que os de sempre quererán sacar beneficios astronómicos disto. E a maioría querrán ter máis. Ser sempre máis que os outros. Que ti tes un vestido, pois eu máis. Que ti tes 2 bolis, Pois eu máis. que ti tes un coche, Pois eu máis. que ti tes unha casa, Pois eu máis. que ti tes piollo. Pois eu máis. Ah, pillei vos. Aí anda cala, que xa me está empezando a picar a cabeza con só de pensarlo. Pois sí que simpática esta. A esta xente denomínaselle como os eu máis. Non somente eles, en xeral temos todos máis do que precisamos. Lembraste da época na que se te rompías un pantalón coselo listo? Pois agora non, tíralo e mercas outro. Cantos anos tedes? Eu iso non o podo lembrar. E ademais, mercámonos rotos. Porque molan. A ver, rapaz, non me deixas fashion victim. O que dicíamos, é así con todo. Moitas veces custa menos mercar un novo que arranxar o vello, pero é sobre todo coa tecnoloxía. Pero claro, o vello non desaparece así, como a por arte de magia. Obsolescencia programada, chámase. Compras algo e ven aos dos añiños para o punto limpo. Punto limpo, no mellor dos casos. Pero ese mellor dos casos casi nunca cumpre. Ao planeta e nos mesmos está a costarnos moito este consumismo que fai que os produtos sexan máis baratos, pero de materiais máis contaminantes. Fábricas que non pechan para seguir producindo máis e máis, explotando os traballadores de formas inhumanas. Contaminando ríos e acuíferos con produtos químicos que se verten ás augas residuais. Moreas e moreas de lixo por partes do globo. Todo un desastre! Somos a xeración todo tiro. Sabedes que no deserto de Atacama, en Chile, amoreanse unhas 40.000 toneladas da industria textil mundial? Sabedes a cantidade de gases e incendios de efecto invernadoiro que iso xera ao prenderse de lúmenes as prendas? A maioría delas de poliéster. Pois teremos que engadir alguna sustancia que racionalice o consumo desproporcionado. Que nos faga pensar se realmente necesitamos as cousas. Tantas cousas. Xa, pero non deberíamos ter en conta que a economía está pensada así. É preciso que os gobernos repensen o sistema e atopen unha alternativa económica sostible. Acabas de dicir os gobernos repensen. Para poder repensar, antes terían que pensar. Exacto, terían que pensar. Economistas, empresas, banqueiros, vamos, os que manexan os cartos. Money, money. O que importa é recalar, acumular, amorear. O que importa é recalar, mais cartos sem parar. Euro, dólar, que máis ten o caso é ter, non podes perder o son máis doce pra escoitar os cartos ao chegar, o mundo na tua man. Money, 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 money. Se que queres é gozar, ven aquí, mercar, ropa, ropa, cada vez. Oye, money, xa non vai, sacas contos, bastante, non te vai comer. Que non é
tal eu non gosto. O que importa é de cada o que importa é de cada máis tarde se parar. O ser un pringao. O que importa é recaudar, acumular, amorear. Euro, dólar, nosso money, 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 euro, dólar, euro, dólar, morear, acumular, amorear, acumular, amorear, acumular. O saber do que é. Incluímos un composto especial para os gobernantes. Gobernantes directivos de grandes empresas? Dalle máis a obra. Esperemos que funcionen. ¡Qué emoción! Pois... Isto xa vai collendo forma. Se ti o dis. Pero que optimista es. Chaman ao timbre. Pero, que será? Se estamos aquí baixo alto segredo. Pois... É que teño un pouco de fame e chamei ao McMullan. Non o podo creer. Nos pensando como salvar o planeta e times con fame. Claro, é que co bandullo baleiro a miña cabeza tamén baleíraseme. Preciso comida. Bo día, aquí traio o pedido. Hamburguesa vacún 100%, patatas fritidas e un refresco ben cargado de azúcar. Pero unha hamburguesa feita con grasas e azúcares que ven nun envase de plástico, con ketchup e mostaza, tamén nun envase de plástico. E quen a trae? Unha moto contaminante. Vamos, unha chea de lixo e contaminación por un pequeno bocado, ultraprocesado. Un respetiño con miña moto. Moitas veces parece un adolescente coas hormonas revoltas. As hormonas. Xa sabedes que as hormonas ofrecen resistencia a determinados compostos. Tes razón, precisamos un grupo de estudo adolescente. Adolescente? Ei, ti, rapaz, apetéceche probar aquí unhas cousiñas? Eu marcho que teño reparto. En fin, co que estamos, adolescentes aos que non se lle pode dar ningún tipo de información sobre a pastilla, para descartar calquer tipo de sugestión psicolóxica. Pois veña, toma nota. Necesitamos un grupo de control adolescente coa pastilla placebo e grupo experimental adolescente coa pastilla activo. A ver se funciona. Vedes, todo grazas a miña hamburguesa. ¡Cala! Que ben, Por fin comemos no McMall. Non, o meu... Cuidado, que se mollan as hamburguesas. Vou chamar a camareira para secar isto. Xa vos dixen que non tiña ganas de vir comer aquí. Sempre estás igual. Sempre protestas cando nos xuntamos no McMall. Iso, coa sorte que tes, que ao pagar o primeiro refresco podes beber de balde os que ti queiras. Sí, de balde. Iso non o que di a miña avó. A ver, que quedou por aquí? E logo, que di a túa avó? A miña avoa di que nesta vida nunca che dan nada gratis. E o que dicen as aboas, canta razón. Ah, sí? Pois mira Manuel co seu refresco gratis. Sí, que sorte, sen pagar nada. Pero mira que sodes parvos. É que non sabedes que os refrescos levan unha chea de azúcar para que querades volver aquí a tomar máis azúcar. E a mesmo pasa cas hamburguesas, que tamén levan moito azúcar. E unhas grasas saturadas que tampouco son nada boas. E logo, por que queres que a mí non me dá outra botelliña de auga gratis? Este rapaz debe de ser expelido do grupo. Se le soberá aunque se de por aquí. Ti sei que me tes saturado. Sempre estás igual, con rollo de alimentación saludable. Bo, pensando ben, a min o que me parece un pouco mal é que aquí tiramos un montón de lixo. Mira pa aí. Vasos, palliñas, empaques de ensalada, caixas de hamburguesa, sobres de ketchup, plástico e máis plástico. Niso, tes razón. Non entendo por que non usan pratos e vasos. Dices que se pode limpar, volver a usar unha chea de veces. Porque tería que limpar o seu. E non me pagan o suficiente para iso. Pois eu non penso limpar. Po fácil que tirar. Sí, claro, lixo máis lixo para o planeta. Gratis,
Isto que está a seguirnos é carísimo. O prezo é o futuro do planeta. Que pesado. O importante é o boas que estén as hamburguesas. Veña, calade, que vai comenzar o concerto. Pola música en directo non protestarás, non? Pois claro que non, é o único bo que ten este local. Sempre cando lles paguen o xusto, porque sabedes que o tema da cultura... Cala! Estás bastante tolo, se crees que non importa deixar que a porcallada o mundo entero invada. Pensa ben, que queres ver no espello, se o tu pelo un vertedoiro. No toda la culpa nosa impulsa esas cosas, pero ainda non é tarde, se a conciencia fora, e que máis dá, que cambia a miña mente, se eu non son máis adolescente. Oh, destino, sei que eu non decido paso, non decido para ti. Recapitulando ingredientes. Parece Arguiñano dando a receita. Mais ben serás ti, cos chicos. Se o prestades así, pois é que interesante este laboratorio. A ver, leva sustancias que permiten distinguir os residuos. Unha que aumente a consciencia ecolóxica. Sí, outra que racionaliza o consumo. E animais a que rexeita os alimentos ultraprocesados. Lembrade, todo grazas ao meu estómago. Hormonas controladas a raya, cun resultado 100% no grupo experimental adolescente. Eureka! Eu creo que está completa. Despois do cribado inicial nos grupos de voluntariado, eu penso que deberíamos probar a fórmula completa. Pois, a ver onde atopamos unha ratiña de laboratorio para probala. A min non me miredes, que son novo. Seguro unha ratiña valente, aguerrida, unha auténtica heroína disposta a salvar o mundo aquí da man. Veña, que mal pode pasar? En realidade, pode pasar de todo. Queres calar? Non. A ver se me vai sacar a retranca como efecto secundario. A retranca, eu diría que coa tua retranca non pode nunha bomba nuclear. Podes xuralo, rapaz. Está ben.
Veña, probo eu. Consistencia boa. Fácil de tragar, sabor a ketchup. Iso debe de ser da hamburguesa. Non das cefaleas, comezo a distinguir varios cheiros. Mara, ese papel ao azul, por favor. Esta lata ao amarelo. Parece que funciona. ¿Quién oía decir? Bravo, por fin participo nun proxecto serio. Escoito unha villa aberta no piso de arriba. Mara, tírase dos requetes agochado no teu caixón que leva un montón de grasas e azúcares. Pois sí que ten efecto rápido. Estáme convencendo. A ruta máis eficiente para ir ao supermercado é usando a bicicleta. Pero antes, collendo as bolsas de tea e así non ter que... Parece unha serie ecolóxica. Vou me animar a probalo. De todos xeitos, eu non estou convencida ao 100%. Agora, quen é a pesimista? Non crees que funcione? Sí que funciona. Na poboación xeral. Ah, xa sei o que queres dicir. A responsabilidade fundamental para que isto funcione está nos que toman as decisións. Nada. Esquecedevos, aí non temos nada que facer. Ei, antes de virse abaixo, pensemos. E se facemos unha fórmula especial engadindo algún composto máis? Sí, podemos dourándose de todo. Ala, bruta, queres matar a alguén? Imos acabar na cadea. Iso estaba a pensar eu. Non chegaremos a iso, pero podían facer unha fórmula especial engadindo... Compromiso para reducir as emisións de CO2 á atmósfera. Guau, esa é boa. Empatía? Por aí vas moi ben. Sí, perfecto. Tamén un pouco de xenerosidade. Xenerosidade metida en jotas. E que non se nos esqueza o máis importante, xustiza. Sabedes que hai un cumio da ONU nuns días? Ei, ti, rapaz, que che parece se te metemos de camareiro e metes o composto nas bebidas dos participantes? Pero a miña función non era facer os cafés. Sí, pero acabas de gañar un ascenso. Parabéns. Imos acabar na cadea. Estuda, xa verás que bo futuro tes. E aquí estamos, metidos en liotas ata o pescozo. Bos días, benvidos e benvidas a este cumio do clima. Convocamos esta reunión de urxencia para instar os países que asinaron os acordos a que os cumplan. Nós non asinamos nada. Eso asinou o goberno anterior, desdicímonos. Non vamos a perder a nosa riqueza por algo que vai pasar nin se sabe cando. Por unha vez estamos de acordo co representante de Estados Divinos. A nosa industria é demasiado valiosa como para tirar a polo sumidoiro. E nada son as prediccións máis que Dubidosas, isto sí que é bo. Pero se son moitos dos científicos dos nosos países os primeiros en dar a bota alarma. Sí, pero xa están calados. Xa basta, é dabondo, os datos non menten. Ou poñemos solución ou non haberá volta atrás. Nós estamos con eles, imos dar marcha atrás nos acordos. Debémonos aos nosos votantes. Como lles imos explicar que se están a ver limitados por algo que vai pasar cando xa non estea? Non seremos nós. Isto é peor do que pensábamos. Nos estamos de acordo en aplicar algunhas cousiñas. Por que non? Pero agora, deixarnos desta maneira, despois de darnos de conta a cantidade de metais que temos debaixo do mar? Non, señor, non imos deixar pasar unha oportunidade como esta. Pero que desastre. Imos tomar un receso de 5 minutos a ver se nos calmamos un pouco. Retomemos. A solución, temos un problemón, está na nosa man, só depende de nós, temos que decidir se deixar a sorte ou mellor intervir.
esta seca en plus, además a calor temos que decidir se deixalo a sorte ou mellor intervir. Todos xuntos, drama, canda a min. O experimento global, producción de CO2, está na nosa man, reducir emisións, temos que decidir se deixar a sorte ou mellor intervir. Todos xuntos, drama, canda a min. Producimos demais, isto ten que parar. Consumir e tirar, e os residuos tomar máis e máis e máis e así. Cando máis a terra vai poder resistir. Todos xuntos, drama, canda a min. Todos xuntos, Todas xuntas, todos xuntos, todas xuntas, todos xuntos, todas xuntas, todos xuntos. Comprobación rematada. Que vos parece Fer? Eu penso que a poboación vai sentar moi ben. E non besas os políticos. Maravilloso. Será a nosa derradeira oportunidade. Ímolo conseguir. O cambio aínda é posible. Se somos quen de reverter esta situación nun 30%, as esperanzas de supervivencia aumentarán un 40% en 10 anos. E como lle chamaremos a esta píldora? Para salvarnos, Íbamos a desaparecer? Moi dramático. Aspirando a salvar o mundo, moi heroico. Non, xa o teño. Cal? Sentido común. Perfecto! porque eu quero fazer este